vos que intentedes facer na vida o que vos guste. É complexo, complicado, pero a vida temos unha, e a felicidade provocan as cousas que nos gustan. Estar toda a vida intentando traballar en algo que non vos gusta non é o mellor dos consellos, así que non quero dicir con isto que teñades que ser cantantes. A fontanería ou a administración de empresas ou a arquitectura pode provocar felicidade, pero en todo caso, sí, buscade o que vos guste e non o que vos digan que é recomendable, porque aparte últimamente e nos últimos anos a xente se dixo que eran recomendables moitas cousas que agora non funcionan. Así que eu recomendo iso. Tanto soñamos en esa cousa que ao final acabamos convertíndonos en músicos, non? Que é unha paixón. Bueno, pois, ese foi un dos soños que se cumpriu. E outro dos soños que se cumpriu, polo menos no meu caso, e aparte compartimos os dous, foi cantar con un tipo que para min era un ídolo, non? Eu era moi fan, son moi fan del todavía, dese Paulinho Mosca, un tipo brasileiro que eu descubrín curiosamente por internet e tal. Bueno, pois ele acabou vindo a cantar a Galicia e nós tuvemos a sorte de cantar con ele, ademais de cantar unha canción que foi a que a min me resultou, me seduciu, non? Do repertorio dele, que se chama Lágrimas de Diamantes, é unha canción popi, con estribillo e que a min me gustou moito. E vaya a reflexión para que fagades na vida o que o corpo en realidade vos pida, que non me tirase no sofá como manda a televisión, cuidado, reflexión, pero bueno, sorte e un placer, Non se preocupe máis por miña imperfección. Non se pregunte máis por que me dice non. Se eu non procuro agora o que encontramos antes, só porque a noite chora lágrimas de diamantes, lágrimas de diamantes, a noite lágrimas de diamantes, de día lágrimas, a noite amantes, lágrimas de diamantes. Non se preocupe máis por miña imperfección. Non se pregunte máis por que me dice non. Se eu non procuro
Moitísimas grazas a equipa de docentes por convidarnos a pasar esta mañá con vos. Temos o noso pequeno agasallo son un par de discos da nosa propia colleita que vos quedan aí na biblioteca por se tedes curiosidade por escoitar as nosas músicas.